Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV. Hoxe, Nervo, de Rebelión de Inframundo. Que tal, como Moi estás? boa, Saúl, moi ben, tío. Ves aquí a presentar ese novo traballo, Ujú. Orgullo, sae o 26 de febreiro. Correcto. Como ese nome? Por que sae ese nome de Orgullo? Ten unha connotación moi grande, realmente. Sae dende orgullo por nós como grupo, porque ninguén nos regalou nada e levamos loitado infinito dende sempre, como moitos grupos, hai que estar orgullosos diso, Hmm. pero tamén sae do orgullo de clase obreira, do orgullo traballador, traballadora, que está loitando día a día, aparte neste momento que estamos, que cada vez hai máis individualismo, menos oportunidades, o teu sueldo se vai todo en vivienda, Sí. etcétera, etcétera, e orgullo de país, de terra, dos nosos avós, dos nosos bisavós, orgullo de haber sobrevivido a unha guerra civil que máis que guerra civil foi un xenocidio directamente, orgullo de ser. Vexo que a esencia da rebelión neste quinto traballo non se vai perder, non? Non se vai perder, e de feito, Saúl, ainda outro día falando, é como dixemos, hostia, neste traballo estamos metendo bastante caña social, moita caña social, pero que é normal, porque estamos nun momento onde a extrema dereita está subindo, supostamente, e hai un problema con iso, entón hai que deixar cousas claras e dar a nosa opinión. Escoitei un pouco deses tres temas que presentades nos principios. Personalmente, a min gustame moito, bueno, Bate Fado, molame ese Vale. sacristán de Coimbra un pouco... Yes. Pero molame moito o tema que tedes con Cace. Con Cace. Sí, sí, Moi sí. guai, moi guai. Como conseguiches a A ver, Cace? Cace, nos coñecemos a dende fai anos e foi de forma moi orgánica. É dicir, xa é algo que faláramos no seu día, se levou a cabo, o que sí tiñamos claro é que aparte a él lle gusta traballar así, a nós tamén, que é traballar de cero. Non intentamos nunca facer as colabos de, mira, xa tes todo feito, este é o teu oco. Non gostamos. Si hai posibilidade, sempre gostamos de quedar e comezar de cero. En este caso, pois foi quedar para tomar algo, dende a mañán, comezar de cero, e en 2 días tiñamos o tema xa coa letra nova, coa instrumental e grabado. Xa foi unha sinerxia con Sí, el, a ver, hai moi bo o rollo. traballo. É fácil traballar con amigos, ao final. Sí. E logo, Bate Fado sorprendeume meter ese vai o jato metido nun saco, Claro. meterlle o sacristán de Coimbra tamén, como Correcto. foi esa idea? A ver, é que non realmente eu xa levo uns anos vivindo en Candeán. Eu, a miña parella, a nosa filla. E nós ali moitas veces retomamos as cantigas de taberna, os cantos populares, e moitas veces os cantamos. Entón, para min, dentro dunha letra tan dura como é a de Bate Fado, porque unha letra moi dura, meter ese retrouso é tamén un significado de orgullo, de, vale, por moi jodido que estea todo, canta e imos a por todas. E un pouco ben de forma natural, porque aparte eu o Sacristán de Coimbra quizáis é un top 3 das miñas favoritas, e o do jato metido nun saco creo que quedaba moi ben metelo aí. E vai tamén por detalles de a xente que cantamos, hai persoas que saben por que metín o do jato. Claro, hai toda aí unha historia. Cando cantas na taberna e estás moitas veces, hai 1000 historias e vai por nós todo. Na taberna non sei, pero si sei dos escenarios, eu vinos algunha vez, e para que non os coñeza, o que se pode decir é que dades moita enerxía. Non sei se vos notades do público tamén esa enerxía. Sí, totalmente. É dicir, eu sí que notamos todos unha simbiose colectiva moi grande, de entrar en unha especie de trance, comezar aquí e parece que non podes subir máis e rematas aquí. Claro, nós despois de un concerto non nos podemos mover, temos que botar 45, unha hora, zapateados no backstage, rollo de, é que non podo máis, que ao final é o que fai adrenalina, sabes? De porta aí a fuego, estás dando todo, porque aparte, sí que tamén concibimos de, se unha persoa paga unha entrada, está gastando horas da súa vida e cartos da súa vida por verte, tú tes a obligación de dar absolutamente todo. Si non estás faltando a ética a moral túa como persoa e como artista. Dúas que somos así, sabes? Entón, de forma natural. Sí, porque un rebelión sen público, que sería? A ver, seguiría sendo rebelión, seguiríamos, aí sí que digo, que haya 10.000 personas ou estesan 5 persoas,
o respeito é o mesmo. E incluso o respeito de estás deixando... Eu, no meu caso, por exemplo, eu o que penso sempre antes de tocar. Estou deixando a miña familia na casa agora mesmo. Quero que estean orgullosas de que eu este aquí e non estea perdendo tempo, que estou por algo e para algo. Entón, haya 5, haya 10.000, tes que dalo todo. Sí. Eso é o que opinamos nós. Falo con moita xente da música de Vigo e dime que complicado é vivir da música aquí. Jodido. Non sei se vos tamén tedes esas complicacións. É complicado, é jodido porque, sobre todo por un problema grande que hai, que non hai un circuito de música en galego neste caso. Tú comparas o circuito que hai en Cataluña ou no País Vasco co circuito que hai na Galiza, que deixa moito que desesar. Claro, este circuito está así tamén mermado polo que está, non fai falta decilo, creo que é obvio polo que está. É complicado, ou saes fora ou é complicado vivir disto. Mais cando sodes bandas por un caché moi alto que teñas e sodes bandas de 6, 7 persoas, a facturación ten que ir moi para arriba para vivir ben de isto. Bueno, xa estades anunciados nas Revenidas, non? Sí. Que é un festival moi que vos gosta moito, de non? familia, É casa. sí. Non sei se tedes outros aí tamén por aí A ver, anotados. claro, hai máis festis, pero non os podo decir. Non se poden, non? Despois sí que comezamos a xira agora a comezos de marzo en Barcelona, despois Bilbao, tamén en marzo, a finais, Vallecas en abril, e aquí na Galiza a única data de sala que imos a facer é na Capitol, que aproveito a decilo porque, de feito, teño que comentalo por redes, porque nos está preguntando bastante xente de Vigo para cando, Ourense para cando, Coruña para cando, non sei que para cando. Bolo en sala, que non é o mismo, tú nun festi ao final tes 60 minutos. Un concerto en sala é moito mellor, é así. É dicir, para min é 1000 veces máis completo. Son bolos de 2 horas e media. O único bolo neste ano que vai haber na Galiza é a Capitol. O único. Que nadie so perda, entón. Que nadie so perda. Quería tocar un pouco os tempos pasados, porque un rapaz como a ti de Ponteareas comeza neste mundo do rap. Sí, a ver, eu comecei no rap en Torneiros. Eu son de Torneiros. Me fun por cousa, vivía cos meus pais, e dos 15 aos 17, 18 vivín en Ponteareas. E ali, pois, fixemos unha criu grande, que era o inframundo, donde parábamos, que era así como se lle chamaba, e rampeábamos todos. E comezamos, no primer traballo xa como LP largo, éramos 2 persoas, e despois eu xa aos 19 me vin a vivir para Vigo, coñecín a gentuza coa que estou agora, que son a miña familia, e dende esas ata agora. Sí, aparte eran tempos no que non había eses pioneiros e donde non estaba a música, o rap, a electrónica en galego, tal e como está agora. Claro, non, para nada. É dicir, joder, eu me poño a pensar 10 anos, xa non te falo de 15 nin 20, te falo de fai 10 anos pa aquí, e mira, volvo a decir, estou moi orgulloso de facer o que estamos facendo, porque era moi complicado, incluso en festivais que apostaran por un grupo de rap, e máis rap duro como é o noso, era moi complicado. O sea, lle queda saúde pa rato, pa rebelión e por rap, non? Espero que sí, espero que sí. Muchísimas gracias, Nervo, Saúl. por estar aquí con nós, que nadie so perda ese concerto na Efectivamente. Capitol e seguro que verá algunha sorpresiña neste ano. Haberá bastante. Moitas grazas por estar Gracias a aquí. ti.